Envuelto en un papel de celofán para que pareciese un caramelo. Dos de como a vos que me acariña o quisiera. Quien dio pan, di agua. O campo, o tempo, os paraguas. ¿Qué sé yo? Cualquiera cosa que a otros se pueda resultar beneficiosa. Acumulan las mulas, primas las burras. E de todo que somos indiferentes ante las necesidades de la gente. Las personas simpáticas y solidarias reparten todas las cosas que son necesarias. E dedican horas y horas cada día para dar a los demás amor y compañía. O xusto repartir canto temos e demostrarnos así canto nos queremos. Se o mundo fose meu, faría sitio para todos, aínda que nos apertásemos como todos. Porque digo eu, caracóis, é que non pode facer máis farois, máis casas, algún hospital, para que a xente cure do seu mal. Porque só uns poucos teñen moitísimo, e en tronques todos os demais teñen pouquísimo. Ou o mundo anda toleirando. Ou a bofe hai xente que ten unha cara como pedernal. Quen pode decidir, sen ser injusto? A ese que ven de lonxe eu o asusto. Dígolle que non ten nin sitio nin dereito. E só o voto aínda hincho o peito. No mundo que procuro e que reclamo, hai sitio para todos porque a todos amo. Saber é arriscar e debemos perdoar. Ninguén é malo sempre, todos somos boa xente. Imagina unha nova realidade. Razoar é o mirable. Esperar os resultados de amor. Racismo, xa non. Amañar o que está mal. Zafarse non é habitual. O mellor é saber querer. Alegría debe haber. Recapacita e faite ver. A paz é fermosa. A paz é alegría. A paz é amor. A paz é armonía e ole a poesía. A paz é xogar. A paz é gozar, pero sen pelexar nin discriminar. Gústame falar, pero non molestar. Gústame amar, pero non criticar. Eu son colaboradora da paz e ti debes axudar a vencer as garras do mal. Debemos portarnos ben, imos axudarnos moito. Abracémonos cando vexamos mágoas, démonos bicos todos. A paz é o mellor agasallo, pombiñas que tanto quero. Amarte o mellor agasallo, xa vos seremos e non te adoramos. Día de paz e axudar, amor e verdade, neste día de solidaridade. A traballar, para amar, a donar, zapatos a agasallar. Día de soñar, imos axudar a todos os nenos e nenas de aquí e alá. A terra en paz, para todos soñar, a xente unida estar, zoando este vento cheño de paz. Día da paz, imos tirar as armas ao mar. Día da paz, as pombas van voar. Persoas malas, hai que saber que zurrar aos demais está mal. Dispostos a todo, mesmo se todo vai mal. Así a amizade, da igual se estás ben ou estás mal, a teu lado sempre está, para compartir e para axudar, algarabía e felicidade neste día tan especial, da fase de todos os problemas cotiás. Dende que teño uso de razón, intento portarme ben, a familia é moi importante de todo sabido e as guerras non son boas, pero xa nelas non está ben, ansiamos. Vivir en armonía, zurcido de cando en vez. Amar e querer, a guerra é xenreira, pero a paz non é rexeitarse nun amar. Racismo non pode haber, sen casa non pode haber ninguén neste planeta. Axudar é obrigatorio, a paz debemos acadar. Paz, paz, a paz é o mellor, soltamos as pombas e o mundo moito mellor. Paz, paz, a paz é o mellor, chega o mundo de cor. Hai que facer que o desexo da paz se cumpla, por eso pido paz. Paz, paz, desexo paz, hai que amar e non pelexar. Día da paz, dando e prestando, íamos cantando, alegría e paz, dicíamos ollando, axudando e escoitando, para ir reconfortando, a nenos e maiores, zurciremos as nosas dores. Dar amor a quem o necesita, invitar a amar e non pelexar, amar e non maltratar nin desamar, amizade é dar paz e axudar, amar é paz e non maltratar, pelexar nin zurrar, berramos desde o colexo da ponte e non a guerra moita paz. Día da paz, día da paz, día sen guerra, só amor, a todos a vida nos irá mellor, novas amizades moito mellor, paz, paz, a paz non é guerra, a paz é queremos. Le dice a paz, deste día tan fermoso imos todos lembrar, a ledicia das pombas ao voar, dicindo yo ao mundo as guerras, as pelexas e as envexas podemos rexeitar,
As nenas de quinto fermosas estarán, con zapatos de luxo que lucirán. Día da paz, día da paz, un día de cantar sen parar. Imos celebrado, imos bailado. A paz non dá dor, o único que dá é amor. Dá amizade, dá lealdade, pero tamén cousas máis grandes. A paz mundial vamos a realzar. A paz mundial non para de gobernar. Pois nós imos a respetar e admirar. Eu quero paz e non guerra, e tampouco quero que haxa pelexas. Oxalá non haxa guerra, así non haberá tantas desgrazas. Todos queremos paz e alegría, e que ninguén teña feridas. A Branca Pomba quere nos ensinar que o mundo sen guerra podemos acabar. Traínos le dicia a paz, tamén nos trae amor, e quere que todos vivamos mellor. Quero paz, non quero guerras, quero amor, non quero rencor. Este día hai que gozar, cantando e bailando sen parar. Soltaremos as pombas en símbolo de paz, voando e voando, desexando que a paz reine xa. Non quero loitas ni dor, quero que vivamos con ledicia e amor. Oxalá que pola porta do noso corazón entre o amor e salga o rencor. Todos contentos co día da paz, pero aínda que este día se acabe, terá que seguir habendo paz.